Esta sinatura entre o Concello de Vilagarcía e a empresa Fundivisa supón o primeiro gran acordo acadado nas mesas de traballo iniciadas hai un ano polo Goberno municipal. Con este convenio porase en marcha un curso de formación laboral para desempregados. O obxectivo é fomentar o emprego cualificado na vila. Se plasma as intencións que temos tanto a administración local como a empresa Fundivisa de avanzar nese ámbito. É dicir, o que hoxe nos comprometemos é nós como Concello pois dar as posibilidades a veciños e veciñas deste Concello a recibir esa formación especializada que despois lle valga para traballar, en este caso, nunha empresa de Vilagarcía e Fundivisa pola súa parte. O curso ten unha duración de 90 horas e alternará clases teóricas con prácticas na propia empresa Fundivisa. Na ensinanza participarán 15 alumnos e a empresa comprométese a contratar ao 30%. É un convenio no que a empresa Fundivisa digamos que non só nos vai a permitir facer esta formación nas súas instalacións, senón que ademais hai un compromiso de contratación do 30% das persoas que superen esta formación. É unha formación totalmente específica que non vai a ter un tempo elevado de formación, o sea que non vai a ter un tempo elevado de teórico e práctica, van a ser unhas 90 horas, está destinada a 15 persoas que estén desempregadas no noso mercado laboral en Vilagarcía. Para a empresa é unha oportunidade para formar empregados altamente cualificados. La importancia de que se formen en la empresa es que van a conocer de primera mano cuáles son los métodos que hay que llevar a cabo en las tareas de fundición, en este caso concreto, en las tareas de fundición en nuestro taller. Eso no se suele aprender en ninguna escuela. Los centros de formación profesional no están preparados para explicar el nivel de detalle al que se llega en la vida real. Entonces, el que ellos sean capaces de practicar tocando las piezas, tocando los moldes y analizando cuáles son las dificultades de la tarea, les va a aportar muchísimo. O Concello continuará reuníndose cos diferentes sectores da vila nas mesas de traballo para colaborar en máis proxectos. Dende a Concellería de Promoción Económica agardan que moitas máis empresas se sumen a este proxecto piloto e crear máis cursos formativos con máis entidades.